Boiro Novo presentou unha moción para que as entidades bancarias da localidade paguen unha taxa polos caixeiros automáticos que ocupan parte da vía pública. Segundo sinalou a voceira desta formación política, Dores Torrado, os bancos non devolveron ningún só céntimo do recibido na crise económica, polo que considera que dende o ámbito municipal pódese dar un pasiño aplicando unha taxa aos bancos que estean empregando o espazo público das rúas para o seu negocio privado. Entendemos que nos últimos anos, en momentos complicados que se pasou coa crise económica, pois precisamente foron as entidades financeiras, os bancos, os primeiros que saíron ben parados desta crise económica, porque cos recursos de todos, cos impostos que pagamos todos e todas, pois foron salvados e rescatados da crise económica, deixando en evidencia que non somos todos iguais ante a lei. Segundo Boiro Novo, existe xurisprudencia suficiente para reclamar esta taxa e hai xa outros concellos que aplican este tributo, como é o caso de Pontevedra, Vigo ou a Pobra. Por iso, dende Boiro Novo, cremos que hai unha alternativa para que os bancos devolvan unha parte do que teñen recollido dos impostos dos veciños e das veciñas do noso concello. Existe xurisprudencia suficiente como para poder exigirlle aos bancos que paguen esta taxa. Existen moitos concellos que xa teñen aplicado este tributo ás entidades financeiras, como Vigo, como a Pobra do Caramiñal, e agora queremos que sexa tamén o noso concello, o Concello de Boiro, que exixa o pago deste tributo